A Falu saiu este venres á rúa cun afán: sensibilizar a cidadanía sobre a necesidade de prestar unha atención integral aos coidadores das persoas con Alzheimer e outras demencias. Que hai un equipo especializado sanitario en a Falu. Entonces, de verdad, que o cuidador, porque vai ser un enfermo máis, vai ser unha carga máis. Nosotros estamos para eso, para axudarlles. Para desenvolver o seu labor, a Asociación de Familiares de Enfermos de Alzheimer e outras demencias neurodexenerativas conta coa achega de 12.000 euros da Deputación. O seu presidente, José Tomé, achegouse esta mañá á mesa informativa que instalaron na Praza de San Marcos. Están facendo unha gran labor estas asociacións sociales que non só atenden aos enfermos de Alzheimer, sino a outras demencias que, por lo tanto, donde non chega a administración, chegan eles, e tamén, sobre todo, fan unha gran labor, botan unha man ás familias, fan unha gran labor, aliviando un pouco esa carga que a veces teñen as familias. A Falu xestiona a unidade terapéutica de Lugo e dispón dun centro de día. As persoas usuarias destes servizos reciben axuda dun equipo multidisciplinar que se ocupa de frear no posible o proceso degenerativo que padecen e mellorar a súa calidade de vida e a das súas familias.